O outro día preguntei a miña avoa polo meu avó. Eu nunca o coñecín, só por uns meses, pero aínda así sempre fui moito de preguntar polos que están, e quizáis incluso máis polos que xa non están. Non sei se por iso de que só morre quen é esquecido ou se por simple curiosidade. O caso é que a miña avoa non lle gusta nada falar destes temas, e ao meu pai tampouco. Entón, cando quería saber algo do avó, sempre lle preguntei a miña nai, porque aínda que non de sangue, ela sempre me di que eran máis que familia. Aínda que a verdade sempre me dicía o mesmo. Coa avó nacera na estrada, que tiña moitos irmáns, que coñecera a avoa nun baile e que viñera a vivir con ela, aínda que todo o mundo dicía que a avoa era moi guapa e que el tiña un nariz moi grande. Que era moi calado, así como meu pai, e que prefería escoitar que falar, e que todo o mundo quería. Que era moi simpático, aínda que sempre tivera cara de enfadado, e que cando as cousas ían mal, sempre alegraba o ambiente un pouquiño. Que incluso cando xa estaba moi enfermo, el sorría cando todos choraban, porque dicía que tivera unha vida moi bonita como para marchar dela chorando. Que estaba moi namorado da avoa e que morría por ter netos. Por iso, cando naceron miña irmá e meu primo, foi o home máis feliz do mundo. Agora ten 8. Así que sí, cando lle preguntei a miña avoa polo meu avó, a todo o mundo lle sorprendeu. Quizáis non o fixera antes, porque non había preparada para falarme del, ou quizáis porque eu non estaba lista para escoitala. O caso é que a avoa é unha muller de moi poucas palabras, así que foi pouco que me respondeu. Miroume e díxome que o avó tiña os ollos marróns máis bonitos que vira nunca, e que eu tiña exactamente os mesmos. Eu iso xa o sabía porque meus pais xa mo tiñan dito, pero a avoa continuou. Miroume e deu as grazas. E cando eu lle preguntei por qué, díxome que porque sempre recordaría ao avó sorrindo cada vez que me mirara os ollos.